Bos días, boas tardes, boas noites. Xa queda soldado todo o planeta. Bueno, eu son Caetán e son concelleiro do meu pobo. Este que está ao meu lado é o xefe. Non pensen mal, non é a miña muller, é o alcalde. Si, eu son Antonio e como dixo aquí o amigo, eu son alcalde dun pobo do norte da Coruña. Bueno, o noso pobo está cheo de historia. E a pesar de todo, porque está no cu do mundo, porque mira que está lonxe e lonxe, vamos a facer eso, contado. Calquera diría que o noso pobo está no quinto carallo. Pois non, está xa polo oitavo ou polo noveno. Pero o noso pobo ten historia, e iso vamos facer aquí. Contar unha verdade que leva oculta dende 1605. O Quixote é galego, máis concretamente do noso pobo. Cando o famoso Miguel de Cervantes, o Migi no pobo, ia a comezar a escribir o Quixote, pensou: e de onde vai ser este paisano? E foi coller un mapa, entón buscando no mapa unha localidade, plas, que é o Xulletipes en Riba. Coa mala sorte, ou boa, por lo menos pa nós, de que queo xusto en Riba de Galicia. E como el ia veranear todos os anos o pobo, decidiu que se fose o ambiente do libro, e comezou a escribir. Nun lugar da Mancha, A do Tipes, pero a Mancha, todo o mundo pensa en Castela Mancha. de cuxo nome non quero lembrarme. Non é que non quixera, é que xa directamente non se lembraba. Non hai moito que viviu o Fidalgo. Bueno, non había moito cando escribía o libro, pero xa van 400 anos, e xa choveu. E temos probas, pois Don Quixote deixou familia, sen herdanza. Esa familia ven sendo o fillo do desgraciado, máis coñecido como o desgraciadillo. Isto ven da morte do seu pai, o desgraciado. Coñécese que este home era un pescador, tiña un barco de pesca, estaba descargando caixas, e collendo unha caixa, clac, quedou preso do lombo. Mais ou menos era algo así. A ver, home, aclárate. Xa está. Así. ¡Pa diante! Vale, así. Ai, E, co pouco equilibrio que tiña aquel home, e como andaba, foi caer ao mar. e co frío que estaba, aínda se encolleu máis, e veu o barco e... Pumba! E espichou no contra o peirao. Alo vai o Carballeira. Bueno, pobriño. Pero bueno, tamén temos familia de Sancho Panza, tamén sen herdanza. Este, ao igual que o seu antergo, aínda ten unha vida máis desgraciada. Si, foi nacer o neno e xa se separaron os pais. E no xulgado, para tramitar os papéis, tocou a nai cargar co bicho. E co desgusto, morreu. E o pai xa... La cara. Pero a vida do rapaz só comezara. Porque, ademais de feo, era cejo. E non foron os pais chamarlle Casimiro, que hai pais moi cabras. Xa nos entendemos. E ainda encima apelidábase Velo. E claro, cando iba á escola pasaba algo así. Cabana, Si, Fonte, si, Legaspi, si, Velo. si. Non mintas que non ves nada. Pero bueno, a pesar de todo isto, o rapaz conseguiu sacar o graduado. Pero non a da vista, E ainda encima, cando rematou, non foi traballar unha fábrica de tuberías. E ainda por riba vivía no noveno B. E no Nadal, xa esos estoxos estes de cremas, colonias e todo, sempre lle ia regalar o de Nivea. Pero bueno, a pesar de todo isto, era un rapaz moi xeneroso. Sempre emprestaba cartos a todo o mundo. Pero cando? Pero claro, cando lle preguntaba cando lle ian devolver, sempre lle dicía: cando nos vexamos, home. E levaba moitos anos esperando para unha operación dos ollos. E cando queda primeiro na lista, non foi morrer a un día de operación. E para rematar coa súa humillación, na súa tumba, ponlle gravar: aquí xa hace Casimiro Velo, un home con visión de futuro. Bueno, estos son os nosos argumentos. En definitiva, o Quixote galego. Nós despedimos de todos vostedes e volvemos cara ao noso pobo. A ver se o atopamos. Tamén te razón.